Hai 4.000 anos, os nosos antepasados da Idade do Bronce deixaron unha pegada imborrable do seu paso por Europa. E un dos enclaves máis importantes do seu legado está en Galicia. Muy bien. Se nota. Este pequeno espacio que chamamos enigma das pedras, empezamos a dar algún tipo de explicación sobre onde aparecen eses espacios. A idea que queremos transmitir é que realmente isto non é algo propio de Galicia, sino que